Nos falamos camariñán. Sí, nota. Sí, camariñán, estamos orgullosas, Cando digas paro de falar, porque eu non falo, Ela é tua nai, non? non calaré. Camariñán, camariñán. Pero tamén somos un pueblo que temos o noso propio idioma, distínguesenos en todos os lados. Aquí en Camariñas aprendes a palillar xa desde pequeniña, o que pasa que despois a veces sigues, a veces non sigues, eu non seguen, eu collín outros camiños, collín o camiño da costura e deixei de palillar. Despois o poñernos aquí nas asociacións, fui xa onde retomei un pouco, pero eu penso que o saber palillar en Camariñas sabe todo o mundo palillar. Enseñanche na casa, a túa nai, ou faz cursillos. Antes, cando éramos pequenas, había unha profesora que enseñaba a palillar, señoras que se dedican na súa casa tamén se dedicaban, agora xa non. E o mellor collían un grupo de 10 ou de 12 nenas, xa enseñabanlles a palillar. E ora aí, polo Concello de Camariñas, é unha actividade máis. Según os nenos van a patinar ou a balonmano ou tal, o palillo é unha das actividades máis. Agora o encaixe xa se derivou máis ao mundo da moda. De feito, cando é a mostra de encaixe de Camariñas, veñen grandes diseñadores internacionales que dedican o encaixe aos seus propios diseños. As roupas de novias, as roupas de vestir, de gala, de todo. Non é cousa de mulleres, o que pasa que a xente, non sei. Aquí tamén, cando os nenos son pequenos, as nais poñen os seus cursos de palillo, e despois o que son un pouquiño máis grandes xa abandonan e non queren, como se consideraran que o bolillo é de mulleres e o deles é o fútbol. Que é unha tontería, porque hoxe en día hai mulleres futbolistas de cuidado. Vir a mostra desde que nacín, basicamente. Daquela mostra é algo moi importante. Sí, a verdad, preparaste como todo o ano para enseñar o que palillastes e o que preparastes para este ano e que a xente lle guste, sabes? Preparaste durante todo o ano para iso, para que a xente disfruta. É unha forma moi importante de darlle visibilidade. Sí, porque a xente pensa que se fai rapidamente e que en un día tes, por exemplo, uns pendientes feitos, pero realmente é algo que ten moito traballo e moitas horas de traballo atrás. E daquela cando aprendiches a palillar? Pois eu empecé cos 4 anos e teño 19, levo 16, e desde pequeno xa. Meu pai non estaba pola labor de enseñarme, pero miña nai si, metemos o fillo, va, tal, porque eu o fútbol non me gustaba. E meu pai, ten que facer fútbol, ten que xogar o fútbol, e eu que non me gusta. E puxeronme a palillar, unha almohada adiante, non daba pé con bola, evidentemente, pero despois funlle dando, e hasta que... E quen te ensinou? Miña nai. Eu vi a miña nai, sempre, sempre, miña nai e miña irmán. E miña abuela, sempre, e miñas tías, bueno, todo o entorno que ven sendo familiar. Antiguamente facíanse o que se chamaban as palilladas. De noite reuníanse, nas casas arriba tiñan a sala, poñían unhas mesas e poñíanse a palillar e os chicos viñan a enamorar as chicas. Algúns collían o palilliño e gravaban ya inicial ou un corazón ou algunha indirecta, tal, pero era o que había. Entón, despois paraban de palillar e collían as panderetas. E uns tocaban a pandereta, outros tocaban un tambor e bailaban, pero claro, era o que había en aqueles anos que non había. Pero iso xa desapareciu fai moitísimos anos. Que se poña hora de noite a palillar, nin a tocar a pandereta, nin nada, eu xa non quero un montón de xente na sala da miña casa.